A Tamaruta celebrou en Vilagarcía o Foro Feira 2022, unha cita organizada para dar voz a un dos colectivos que máis sufriu e aínda está a sufrir as consecuencias da pandemia, os feirantes. O foro contou como relatora coa conselleira de Traballo, que aproveitou a ocasión para anunciar unha nova liña de axudas destinadas aos autónomos que viron reducida a súa facturación nun amplo porcentaxe. Estamos falando, polo tanto, de autónomos que dende o último ano de normalidade, que foi o ano 2019, baixaron alo menos un 70% a súa facturación, polo tanto, como digo, pois non puideron traballar. Para eses autónomos para os que vai destinado esta axuda son 2.700.000 euros exclusivamente para eles e ademais están excluídos os outros colectivos que xa foron atendidos, digamos, por esos outros paquetes de axudas. Dende a Tamaruta celebran esta liña de axudas anunciada pola Xunta, pero o obxectivo do Foro Feira 2022 vai máis alá. A súa celebración está pensada para responder a todas as dúbidas que teñen os feirantes polo seu futuro laboral. De aquí o que vai a pasar é que deste debate, deste foro, salen solucións en forma de modificacións que dende a nosa organización vamos a poñer en marcha para que a vida destes profesionais seña unha vida profesional máis digna, pero que seña máis fácil de desenrolar. O alcalde de Vilagarcía e presidente da FEGAM agradeceu tamén a realización do foro para coñecer as necesidades do sector e poder axudar a que recuperen a súa actividade profesional. Hoxe neste foro que se tratará, ou espero que fagan, é analizar os problemas que ten o sector, que ven arrastrando a pandemia e tamén da actual situación económica. Pola nosa parte, as administracións locais o que podemos facer é botarlle unha man. E Vilagarcía xa o está facendo, non solamente porque agora ven Santa Rita e San Roque, senón porque antes puideron montar en o Festurrón, en Fesdega, e polo menos algúns dos seus compañeiros gañarse a vida durante unha época que non é habitual como é o Nadal. As administracións son prudentes á hora de falar da recuperación das festas e das feiras. Aínda así, advirten que coa mellora da situación sanitaria os seus traballos pasan por recuperar a normalidade e a celebración dos festexos, o que suporía unha oportunidade para o sector dos feirantes.